periodistas, ao fin desta comparecencia, poderán vostedes facer as preguntas que consideren necesarios, tanto a equipa da Eslavesa, aquí representado por Flavio Moreira, o director da fábrica, eu son Ramón Vázquez, o xerente, e o enxeñeiro Cristian, que é o director técnico deste novo proxecto que hoxe vamos a presentar. Ok. Bueno, ante todo, bon día. Presidente, vicepresidenta, demais autoridades, medios de comunicación, convidados, equipa eslavesa. É unha honra darvos as boas-vindas a esta conferencia de imprensa, na cal celebramos un marco estratégico para a eslavesa, pero tamén para a industria do aluminio en Portugal. Hoxe presentamos o noso plan de expansión Eslavesa Coimbra 2030, co cal pretendemos non só incrementar a nosa capacidade productiva, senón tamén transformar a nosa forma de innovar, traballar, fabricar e operar. Pretendemos tamén, con todo isto, seguir consolidando a nosa posición como referencia internacional na extrusión de aluminio, eso sí, dende Portugal. Dende a nosa chegada a Soure, alá polo ano 2022, levamos investidos en esta fábrica aproximadamente 16 millóns de euros. Eso permiteu-nos incrementar o noso volume de negocio de forma exponencial. Evidentemente, iso traduceuse tamén nun impacto social e económico dentro da rexión de Soure. Hoxe en día, a nosa fábrica conta con dúas prensas de 2.800 toneladas que utilizan bilete de 8 pulgadas. Ademais diso, como poderon ver na visita, temos unha lacaxe en vertical. Con estas instalacións podemos fabricar do entorno de 16.000 toneladas de aluminio. E, sobre todo, o que pretendemos con esta nova inversión é mellorar esas capacidades. Máis datos que vos podo dar. Ocupamos 10.000 metros cuadrados e xeneramos emprego a 100 persoas, das cales unha porcentaxe moi elevada son mulleres e persoal capacitado. Podo dicirvos que os mercados aos que estamos chegando nestes momentos son o mercado da construción, fotovoltaico e, sobre todo, a calquera aplicación industrial especializada. Países nos cales podedes encontrar perfis de Eslavesa Extrusion Coimbra? Pois Portugal, por suposto, é o noso mercado de referencia, pero França, Alemanha e España son os máis importantes. Hoxe anunciamos o noso proxecto de expansión Eslavesa Extrusion Coimbra 2030. Dotámolo con un plan, dotámolo cunha cantidade económica de 40 millóns de euros. Pretendemos incrementar a nosa capacidade productiva das 16.000 toneladas que antes vos mencionaba até 45.000. Pretendemos incrementar as nosas instalacións. Se antes vos decía que ocupábamos un torno de 10.000 metros cuadrados, pasaremos aos 30.000. E, ademais de todo iso, o que pretendemos é chegar a mercados de máis valor engadido. Podo anunciarvos, me gustaría anunciarvos aquí, que a primeira prensa que vamos a instalar é unha 4500 con un bilete de 12 pulgadas. Por que vos digo isto? Porque esta será unha das instalacións pioneiras en Portugal, con esa capacidade e ca sofisticación técnica que ten. O proxecto, por suposto, incorpora solucións técnicas da industria 4.0. Necesitamos ter un control de proceso totalmente controlado. Necesitamos ter un control de proceso estricto, a fin de garantir a cualidade de acordo cos padróns exixidos polos novos mercados. Gracias á expansión de estas mellorías técnicas, poderemos desenrolar perfis con especificacións técnicas e dimensionais máis extremas. Así, como vos decía antes, pretendemos chegar a mercados de elevado valor acrescentado, mercados tales como o naval, a defensa e a mobilidade. Por suposto, o proxecto tamén integra un forte compromiso que a sustentabilidade e a transición climática. É dicir, pretendemos incrementar o consumo de bilete reciclado dende un 60% a un 90%. Como é evidente, este incremento que vai facer é reducir a nosa pegada de carbono
dentro dos nosos produtos. É dicir, convertiremos os nosos perfiles en perfiles verdes. Por outro lado, seguiremos apostando por un modelo de economía circular, é dicir, recuperando materiais e optimizando procesos. Por último, e non menos importante, todo este plan de inversión o que vai facer é crear postos de emprego. Estimamos que podemos chegar a 300 novos traballadores nestes 4 anos. Como sempre, e vos decía antes, apostaremos polo talento local e polas mulleres. En conxunto, o Plan Deslavesa Coimbra 2030 combina expansión de capacidade productiva e competitividade industrial, innovación tecnolóxica e digitalización, sustentabilidade ambiental e economía circular, diversificación de mercados e creación de economía local. Gostaría neste punto agradecer profundamente ás autoridades locais todo o que levan apoiado desde que chegamos aquí. Sen vós, todo isto non sería posible. Estou seguro que despois de presentar este plan, ambicioso plan, seguiremos contando co voso apoio. Sen administracións implicadas cas empresas, ca industria, co desenrolo social e industrial do seu territorio, o éxito non é posible. Polo demais, darvos as gracias a todos por estar aquí e paso a palabra ao presidente, ao excelentísimo señor presidente da Cámara, Rui Fernández.